Grazas, presidente. Bo día. Ben, estamos outra vez ante unha desas iniciativas parlamentarias do Grupo Popular que son meros anuncios propagandísticos. Ten que ser un anuncio propagandístico, non será unha broma, porque presentar a finais de febreiro unha iniciativa que implica facer un importante traballo no primeiro cuadrimestre do ano, con cousas que dunha banda xa están feitas, supón non sei se un anuncio propagandístico ou simplemente unha tomadura de pelo. O que dende logo sí que supón é unha minusvaloración do Parlamento, que semella un espazo no que os deputados e deputadas do Partido Popular veñen única e exclusivamente a pasar o tempo. Como se entende senón que querendo falar de cooperación internacional o señor Pazos teña 10 minutos e adique 2 a falar do pergamiño Vindel? Mire que intentei seguir o fío, pero fixo realmente complicado. Queda aí en evidencia que é importante para vostedes a cooperación internacional. Deste xeito, na súa iniciativa falan da necesidade de avaliar o terceiro plan de director da Cooperación Galega 2014-2017. Avaliación. Ben, estamos de acordo. Por suposto, é máis que necesario, é imprescindible avaliar un plan para analizar os seus resultados. O que sería desexable e unha gran novidade para esta administración sería que a avaliación se faga antes de traballar no seguinte plan, porque senón perdemos o tempo, estamos enredando. Iso sería o útil, o razonable. E, dende logo, o que piden as organizacións que traballan no terceiro sector, avaliar un plan e logo, en función dos resultados, elaborar o seguinte. Lamentablemente, este esquema lóxico que non hai que descubrir nada é o esquema natural na avaliación das políticas públicas non encaixa na súa proposta, aínda co enuncien, porque o feito é que están dicindo que se fai todo ao mesmo tempo, todo se vai facer nestes 4 primeiros meses do ano. En fin, que sentido ten non priorizar e non aproveitar as potenciais ensinanzas que sacaríamos de avaliar o terceiro plan para o vindeiro? Non o sabemos. O que sí que sabemos é que esta avaliación deberá partir dunha afirmación previa, dun recoñecemento previo pola banda do Goberno do Partido Popular. Este plan que agora queren avaliar, o terceiro plan director, foi o primeiro da historia deste país aprobado sen consenso e sen apoio das organizacións do terceiro sector. Polo tanto, no que se refire ao consenso, ao diálogo, o resultado da avaliación xa sabemos cal é, 0. Pero o importante é aprender, por suposto. E agardamos que para o vindeiro tomen nota, ou tomaran, porque, segunda tomadura de pelo, vostedes están pedindo que se elabore o seguinte plan e resulta que o calendario de elaboración xa está feito, o consultor contratado, as propostas das ONGs enviadas están a piques de comezar o diálogo, e dicir que outra vez veñen aquí pedir o que xa está feito. Veñen facer propaganda e veñen burlarse da oposición, porque non están aquí pedíndonos o apoio para nada, porque xa deron os pasos, porque por unha vez están xa traballando. Oxalá esta vez, aínda así, como dicía, tomaran nota e vayan a escoitar o sector. Oxalá esta vez non ignoren as organizacións que veñen protagonizando a cooperación internacional no noso país. Non repiten os erros previos. Fíxese que non só temos que lamentar, como dicía, que o terceiro plan de cooperación galega non contara co consenso social necesario, senón que todo parece indicar que este é a marca do Partido Popular. Tesoirazos, por suposto, e dar as costas ao diálogo en segundo lugar. Xa o dixeron aquí. O plan director da cooperación española vai ser, outra vez, un plan que conte únicamente co respaldo do Partido Popular e que non conte co consenso necesario das ONGs que traballan na cooperación. Pero diso a súa iniciativa non di nada. Como tampouco di nada de todos os compromisos pendentes incumpridos. Non di nada dos tesoirazos brutais acometidos en materia de cooperación exterior. Poden falar moito de cooperación, pero hai feitos que nos din moito máis. Por iso non nos fiamos, por iso para nós isto é só palabrería barata. O que os definen son o que definen realmente a postura do Partido Popular na cooperación son os feitos. Cando vostedes chegaron ao goberno, a Xunta tiña investido case 12 millóns de euros no programa 331A de cooperación exterior. Nos últimos orzamentos aprobados nesta Cámara apenas se superaron os 5 millóns. Deixaron o orzamento para a cooperación en menos dun 60%. De cada 2 euros que tiñamos para a cooperación en 2009, vostedes eliminaron máis de un, deixando o compromiso deste goberno nun mísero 0,04%. Do lonxe que está esta cifra do 0,7% do PIB, mellor nin comentar nada, porque a distancia avergoña a calquera. De como Galicia está por mor dos seus orzamentos a cola de todo o Estado en canto a cooperación internacional, vostedes tampouco teñen nada que comentar. E tamén nos avergoña, como a vergoña, e digo a vergoña porque non fun quen de atopar outra palabra, e mire que levo 5 días buscando, que explique o que se sinte ao ler, e cito textualmente nunha iniciativa firmada por vostedes. Nestes 4 anos a Xunta de Galicia prestou especial atención ao traballo con poboacións refuxiadas e desprazadas. Especial atención a poboacións refuxiadas. De verdade.
Acaso vostedes non teñen as cifras? Acaso non saben que estamos na cola do que a acollida de persoas refuxiadas se refire? Ignoran que neste mesmo INTE hai en Galicia alo menos 2 familias de persoas refuxiadas en Lugo que están a piques de ser desafiuzadas en que o Goberno da Xunta de Galicia faga absolutamente nada. Se non o saben, fan un abandono de funcións insoportable. Se o saben, e aínda así, teñen o descaro de escribir algo como isto, é peor.